Bos días a todos e a todas. No Orienta Consello imos a falar do perfil de auxiliar de elaboración de pizzas. Ai, se me entra fame! Pero en que consiste ese posto? As auxiliares de elaboración de pizzas son as persoas encargadas de preparar a comida en unha pizzería. As tarefas principais son: 1. Preparar e colocar ingredientes. 2. Elaborar pizzas e complementos. 3. Ler pedidos, tamén chamados comandas. 4. Limpar a súa área de traballo. 5. E a veces limpar as mesas. Como debe ser un auxiliar de elaboración de pizzas? Ante todo, debe ser unha persoa atenta para hacer ben as súas tarefas e tamén ser unha persoa cruxiña para preparar pizzas e máis pratos coa receita exacta que ten o restaurante. E agora imos coa parte práctica. Que dúas cousas non deben facer un auxiliar de elaboración de pizzas? 1. Non se pode despistar e deixar pedidos pendentes. Os clientes esperan comer. 2. Non deben aturullarse con os ingredientes. Cada pizza leva os seus. Non é o mesmo unha pizza margarita que unha 4 queixos. Ni margarita, ni la clásica, ni la gran burger, ni la carbonara, la barbacoa. Que dúas cousas si debe facer un auxiliar de elaboración de pizzas? 1. Debe coñecer moi ben os ingredientes e colocarlos cada un no seu lugar. A organización en este traballo é esencial. 2. Debe cuidar a higiene e lavar as mans moi a miúdo para tocar os ingredientes. E así é o perfil profesional de auxiliar de elaboración de pizzas. Encaixas ti en este perfil? Como sempre, se tes alguna dúbida, consulta a tu orientadora laboral. Ata que chega Orienta Consello de hoxe. No meu nome, no de todas as miñas compañeiras e compañeiros, moitas grazas por seguir esta segunda temporada. Unha aperta aguriña!